Quen sería eu se me mirases ti? Se me miro a min, se me miro a min. Quen sería eu na cidade no mar? Quen sería ao recordar os ecos dun verán? Anxo, e que tal a mudanza final? Ben, ao final axudoume aquí Bruno co coche, así que... Ben. Sí, e ainda me debes a gasolina. Grazas, loco. Isto síntese igual a cando xogábamos aquí de pequenos. Total, tía, lembraste cando estábamos toda a tarde ca Wii que nos viña a traer a merenda a tua boa máis linda? Uf, que recordos. É que facía un montón de tempo que non viñamos a esta casa, Sí, desde o da miña avó nin sequera eu estive moito por aquí. É un pouco raro, pero sinto como un paso importante. Tampouco quería precipitarme e volver antes de sentirme preparada. A ver, suficiente intensidade, que vimos a pasado ben, ou que? Sí, claro, tes razón. Mira, que lles estaba dicindo eles antes. Viches o da sonda esta que saiu do sistema solar? Ti nestas cousas xa non estás tan posta, non? Ou que? Bueno, seguime interesando, pero non a vin. Bueno, nada, é que eu tive que investigar para un traballo da clase, pero é igual. Que falando do espazo, a semana pasada deume por facer unha maratón de pelis de Star Wars. Para telas frescas antes de que sacan a nova. Eu tamén quería facer iso, tío. Fai moito que non as vexo. Que guai, eu entrei nun bucle cas pelis de Sofía Coppola, desde que Coral ensinoume a das virxes suicidas. É que increíble como fan todo, desde o punto de vista dos homes que as coñecen, pero nunca sabemos como elas mesmas se perciben. Que todo isto está baseada nun libro que ao mellor mo compro. Perdón, tía, pero que nunca te escoitei falar tanto dunha peli. Supoño que me gustou bastante. Uf, eu intentei na ver e non pasei dos 20 minutos. É que non pasa nada. Xa, dende cando ves pelis ese rollo? Non sei. Desde que empecé a levarme con Corales a me ensinaron o Numax. Supoño que lles escollín o gusto. Numax, que é iso? Unha sala de cinema independente de Santiago. Boa, soa intenso, tía. Sí, con nós para iso non contes. Por certo, viches que cortou Xulia con Brais? Levaban xuntos dende terceiro, tío. Bueno, Enteraste? sí. Fun a casa de Brais outro día a arreglarlles a alarma esa que puxeron. No, e borraron todas as historias destacadas que tiñan. Xa chegaron, vou por elos. Vale. Tía, pois non tiña nin idea. O sea, Pero o corno son como... Que va? Coño, pero quen? Quen? Esa ela? Sí. No. Está máis pinta, non? Esto segue sendo bastante raro. A ver, é que creo que nunca me sentira así antes. Non é que eles fixeran nada, o mellor é cousa de non estar tanto con eles como antes. Pero non podo evitar sentirme fora de lugar. É como que saben quen son, polo que pasei ata chegar aquí. Somos os de sempre, claro, pero ao mesmo tempo sinto que non encaixo igual que antes. Pasamos moitísimos momentos xuntos, pero cando falo con eles é como se non fose eu. Igual estou imaginando cousas e realmente non pasa nada e me estou rayando eu. Non sei. Tonterías.
Menudo lío de emocións tiña. Vendo isto agora non é para nada extraño o que estaba sentindo. De feito, creo que todo o mundo sinte en algún momento que as súas amizades non o coñecen. É un pouco inevitable. E non é culpa de ninguén. Eu tiña todo o tema da miña avoa. Despois de que morrera costoume moito reconciliarme co ambiente da vila. E a iso súmalle toda a vida que estaba construindo na universidade. É normal que me distanciase. A primeira vez que te sintes así é moi confuso. Non sabes como encaixar que a xente que che coñece desde hai máis tempo, de súpeto sexa a que che fai sentir incómoda. Ali. Ai, Irá. Canto tempo. Coral, se nos vimos hai 4 días. Bueno, pero boteite de menos igual. Todo ben. Estou algo cansa, pero sen máis. Non te preocupes. Que tal a viaxe? Pois vimos dende Santiago escoitando a banda sonora de Rocky Horror. Como non, para variar? Bueno, non te rías que che peguei a obsesión a ti tamén. Bueno. E fomos ver Elisa e Marcelo ao cine. Bueno, tes que ir a vela, vaiche encantar. Hai lesbianas. Hai lesbianas. Terei que ir vela, que quedei cas ganas. Ainda que bueno, o da cena do pulpo a mí sí que me sin convencer, a verdade. Eu prefiro a obra de teatro. Sí, é que é moi guai. Como sodes? Está perfectamente. Que Que no. ten razón. Joder, oye, Hola. Hola, ¿qué tal? Que tal? Quen sería eu se me mirases ti? Se me miro a min, se me miro a min. Quen sería eu na cidade no mar? Quen sería ao recordar os